Vida que el branco galán hoy ha seu transido corpo, vida seu corpo transido, negro de soma celos. Quem vire potro de pedra, na mesma porca do sono. Quem vita meus tristes vidros, cheios de nuvens seus olhos, e a lua. Ano 2000, sempre me vou ao 90, foi o 2000. Unha vez vimos a terra, porque nós vemos herbicida tamén, e vemos sistémicos. Antes tiñan o convencional. Claro, tiñamos o convencional, é que non sabíamos nin o daño que facía, nin o que era. Cada cousa que ven no mercado cumpría alguén que nos explicara isto ten estas consecuencias. Non había nada, nos dicimos, bueno, pues mira, damos herbicida, queda acabado e mondado para todo o tempo, e porque non a imos dar, non? Pero alá por o ano 2000, por mirar, vimos que a terra, bueno, a verdad que fun eu, dixen, esta terra está pobre de todo, porque non se lle ve unha erva, non se ve nada. Dice, a terra cando non botou unha erva algo ten. E por aí empezamos. Scemido, d'immenso voi me